Bueno, Avelino, convócanos este momento maravilloso, entre outras cousas, primeiro de nada, celebrando o principio do ano e desexándolle a todos feliz aninovo, verdade? Feliz aninovo, non o vamos a decir, pero que ricos estaban os chipirós que tomamos para celebrar o ano novo Marina e Maseu, Moita saúde para vos todos e desearvos feliz ano. Nos moi contentos cos chipirós, Moi ben, además, comémolos e bebemos a saúde de todos os que nos estades seguindo hoxe aquí neste canal e que sempre nos apoian, Avelino. Moitísimas gracias, sodes nós, a xente do redor. Sei que ademais hai moitos seguidores que ainda non pertenecen a nosa xente do redor, pero que nos siguen. E a eles lle temos que dar especialmente as gracias, verdad? Claro que sí. Moitas grazas. Moitas grazas. Bueno, pois aquí, medio chovendo, medio con frío, pero non importa, porque nos estamos por arte pola arte, e iso ten un precio que sempre é pagado. Así que nos convoca hoxe aquí, Avelino? Bueno. Dío xa, porque estou que non vivo. Mira, e case sempre, cando damos unha nova deste tipo, enseñamos o cartel, o cartel. Neste caso, vamos a enseñar a rapaza. A rapaza, mira, A rapaza é moi fermosa. Aí está, bueno, a nova revista número 20. Número 20. Vamos a abrir algunha páxina que non se nos cele, porque igual sale un e non Bueno, sale porque outro. sale quen queira. Nese momento sae o Ramón Morgade, que nos representa tamén, e aquí está Carmen Castro. E, bueno, pois moitos. Mira que bonito este. Ui, as cigoñas que lle gustan tanto a Bertiña, querido. Está basada nunha foto que fixemos para Trevinca, te acordas? Acórdome perfectamente, que fermosísimo. Berta fixo a foto e Paco fixo o cadro. Bueno, que non se distingue a foto do cadro. Non perdamos o fío, María. Perfecto. Temos que convocar a xente para o día 25. Vamos a presentar a revista en Bandeira. Silleda. Ímonos ir de festa. Vamos a comer ali. Vai ser un día de troula. Así que xa ide reservando na axenda domingo 25 todos a Bandeira. E vamos a unha asociación maravillosa que hai ali en Bandeira e vamos convidados por o noso amigo e compañeiro Juan. Estaremos, pois bueno, ali na Asociación Cultural Vista Alegre e nos van a enseñar as instalacións. Imos ir á galería do pintor Fondevila, que é o autor da portada. Uau! E iremos contando moitos máis detalles. Pero imos de museos! Agora o que sí é moi importante é que tomedes nota que o 25 de xaneiro nos imos a Bandeira. Despois iremos dando as outras novedades, porque están novidades, estamos mirando a ver se levamos un autobús. Bueno, estamos mirando moitas cousas, pero iremos volas comunicando a medida que estean cerradas, vale? E o que si está cerrado é que vamos o 25 de xaneiro, a onde imos, Marina? A Bandeira. Volve a decirte que a Bandeira. Porque a Bandeira da xente de nós, a xente do redor. A nosa bandeira é o cariño, a amizade, sí. A pertenza a un grupo que se quere e que se apoia non só nos momentos doados, senón tamén nos momentos difíciles. Se me permites, quero mandar desde aquí un mensaxe de ánimo a toda a xente que está sufrindo, que hai, non vamos a dicir quen, porque todos en algún momento da vida temos sufrimento. Eles saben quen son, e para todos eles, pois o de sempre, o noso cariño, verdad, María? Total, absoluto. E a vos, pois nada, agradecervos por estar en Canal Cultura Marina Sánchez e pedirvos aos que ainda non vos suscribistes que por favor vos suscribades e así enteraredevos antes que niñan, porque esta nova se non estuverades suscritos non a veríades. Así que xa sabedes, 25 exclusiva de xaneiro, exclusiva en Marina Sánchez, Canal Cultura. Bueno, amigos, xa sabedes, aquí sempre máis e mellor. Eso que nos define a todos os que formamos a parroquia dos afectos, a comunidade de nós, a xente do redor. O que decía o meu querido director, a todos os que estades pasando mal, xa sabedes que non estades sós e que todos estamos convosco. Así que un brindis por todos vos. Saúde, amigos. Simbólico, pero aí vai o noso brindis. Saúde. Chin, chin. Un bico a todos, Bicos. amigos.